Hai un ocio saudable que enriquece as persoas. Hai outro nocivo, prexudicial para a saúde e tamén para a sociedade. A diferenza entre un e outro é o que quere transmitir a Fundación Galega contra o Narcotráfico a través de Saudarte, unha iniciativa artística na que preto de 60 mozos aprenden xeitos positivos de divertirse. Serve para facilitar o desenvolvemento de competencias e habilidades persoais, afastando a xuventude do mundo das drogas. O principal cometido desta mostra é admirar o voso talento. E o segundo, que nos axudedes coas vosas obras a demostrar que hai xeitos de ocio saudable, ocio que enriquece as persoas, ocio que nos fai mellores, e a arte e a creatividade, dende logo, é unha desas formas de ocio. Nesta 15ª edición participan preto de 60 mozos e mozas da ESO e de bacharelato de varios centros de Cambados e tamén de Vilagarcía. Ademais de pasalo ben coas artes plásticas, os rapaces tamén foron tomando conciencia da ameaza que supón a droga. O resultado, unha completa exposición na que se demostra o seu talento a través de 72 obras, varias delas colectivas. A verdade é que é mellor gastar tempo nestas cousas que gañas o que ven sendo un recoñecemento aquí, por exemplo, que perder o tempo facendo caralladas polo mundo. Claramente é mellor isto, xa que non te produce ningún dano e desahogaste. Ter algo que facer que como actividades para pasar o tempo e poder invertir nelas. Gustoume moito facelo, foi moi divertido. A mostra inaugurouse esta mañá nas instalacións da Mancomunidade do Salnés. No acto, tanto a alcaldesa Fátima Abal como o concelleiro de Cultura tenderonlle a man aos mozos para facilitarlles formas de ocio saudables. Eu, como concelleiro de Cultura, ademais, animarvos a que isto e a vosa participación a nivel artístico non quede soamente aquí e que, bueno, que sempre contaredes co Concello de Cambados para poder desenvolver esas inquedanzas e esas actitudes artísticas que tedes vos. Hoxe é un día de festa para nós e para recordar que isto é algo positivo, isto é algo bo e que temos que facer que estas cousas vayan nesta dirección non solamente por nós, sino con todos os que temos ao lado, vale? Saudarte poderá visitarse ata o vindeiro 27 de maio.